Doiche a cabeza? Só sei que non recordo nada. Non sería a primeira vez que me pasa algo así. Isto é un pouco raro, non? Polo menos saberás como te chamas. Sí. Berto. E ti? Néstor. Encantado. Que é todo isto? Nin idea. Intentei abrir a porta antes, pero está pechada, é imposible. E non me espertaches? Non houbo maneira, amigo, nin a hostias. E agora que facemos? Esperar, supoño. Vou intentar abrir eu a porta. Digo che que é imposible, faime caso. Nunca se sabe. Ei! Hola? Hai alguén? Ves? Tens que facerme caso. Tiña que intentarlo. Pois é cho que hai. Que faz? Non bebas iso. Que pasa, é café? E ti que sabes se che botaron droga? O único que lle botaron este café é azúcar de máis. Bueno, pois eu se fose ti non o faría. Pero, non pensas que se alguén nos quixese foder xo tería feito? E o teléfono? Intentaste falar por ele? Non, Por qué? Non ten liña? non o sei. Ni no toquei. Bebes café con Retriberón, pero non se che pasa pola cabeza falar por teléfono. Non se pode. E por qué? Porque non funciona. Ah. Non me acabas de dicir que non funciona. Mas eu tampouco podo saber todo. Pois acaso non o collas. Non vai a ser. Como que non? A mellor aquí está a solución ao noso problema. Non está, non. O que facemos? Papamos moscas? Non sei que me dá que ti sabes algo máis que a mí. Eu non me fío do teléfono. E ti non te fías de min. Polo menos sabemos que funciona. Deberíamos chamar a alguén, non? E a quen carallo vas chamar? Pero non sei, a miña muller, a policía, alguén que nos poida atopar. Ten que haber algún xeito de sair sen usar o teléfono. Pero que dis? O teléfono está aquí por nós. E como podes saber se non recordas nada? Pero non sei. Non sei. E ti por que o sabes? Eu non o sei. Só che digo o que penso. Mira, como non me des unha boa explicación, fagoche tragar o teléfono. A ver. Se descolga o teléfono, actívalo o mecanismo. Que mecanismo? Isto que é unha bomba? Home, non é nada diso. No auricular hai unha ampola pequena con líquido. Se descolga o teléfono, actívalo o mecanismo, rompe a ampola e sae un gas. Se respiras ese gas, perde a consciencia e a memoria recente. Ti onde liches iso? A ver, é a miña teoría. Pois deixe de darlle tantas voltas á cabeciña que parece que... Bueno, me xa sei que pode parecer un disparate, pero bueno, é o que hai. Así que, alá ti. Está ben. Alégrome. Non o collas. Non. A chamada é para ti. Que? Como sabes iso? Do mesmo xeito que sei o da ampola. Entón que fago? Collo ou non? Non. Pero acabas de dicir que o colla. Eu o que dixen é que a chamada era para ti. Agora fai o que queiras, xa sabes o que hai. Venga, xa estou farto desta carallada. Che, ti fai o que queiras, eu non son teu pai. E como se me pode fiar de ti? Outro tanto podo dicir eu de ti. Mira, eu non che vou impedir nada. Se queres collelo, adiante. Mira, aquí estamos dous. Por que teño que coller eu? Xa está, botamos as suertes. Non, a chamada é para ti. Xa estou farto, xa non aguanta máis. Tranquilo, home, a ver, ás veces hai que deixarse levar. Deixate xa de tanta carallada, por favor. Seguro que te estás metido na hallada. E isto non deixa de soar. Mira, non che vai valer de nada collelo. Por min fai o que che saia dos collóns. Mira, para collose... Sí? Levamos todo o día co experimento e o paspán este segue sen facer caso. Podíades chamar a outro voluntario, non? E traed outro café.